Ola, chámome María Fra e este é o canal de Devagar.eu. Hoxe vamos falar da familia das labiadas ou lamiáceas, unha familia que ten moito interese desde o punto de vista da nosa tradición medicinal porque máis de 20 especies desta familia teñen tradición de uso como remedios. Estas ervas chámanse labiadas polo deseño das súas flores que aparentan estar formadas por dous labios, un labio superior e un labio inferior. O superior conformado por 3 pétalas soldadas e o inferior por 2 que normalmente presentan tamén un deseño de peliños, puntiños e cores que indica o camiño, ese camiño de prazer sensorial aos polinizadores cara aos órganos sexuais, cara aos órganos reproductivos da planta. Flores máis grandes ou máis pequenas, pero esta característica é a primeira que debemos atender para saber se estamos diante dunha representante desta familia das labiadas. As labiadas tamén se lles chama lamiáceas porque as plantas do xénero Lamium son moi características desta familia. Aquí na imaxe vemos a Lamium maculatum, podemos observar a flor en forma de boca aberta, típica desta familia, e tamén outros dos seus rasgos definitorios. Follas opostas, que quere dicir que nacen a pares do mesmo ponto do talo, en oposición a follas alternas. Talos cuadrangulares, isto é, se palpamos o talo notaremos as 4 aristas que lle dan forma ou ben, se cortamos o talo, poderemos observar a súa cuadratura. Flores agrupadas en cimas, que é o nome botánico para estas agrupacións de flores que ben se pode dar na cima da planta, ben nas axilas do talo ou das follas. O nome popular de Lamium maculatum é ortiga morta, pola súa semellanza ás ortigas, aínda que estas non son da familia das labiadas, que son urticáceas. Tamén se coñece polo nome de chuchamel, como moitas outras ervas das que podemos chuchar as flores para que nos dean o gosto doce do mel. As labiadas son plantas moi apreciadas tanto polas súas propiedades culinarias como ornamentais como medicinais. Acompáñanos nas nosas hortas a menta, o romeu, o tomillo, o ourego, a lavanda, a xarxa, e están nas nosas cociñas tanto como ingredientes das nosas receitas como ingredientes dos nosos remedios. A xarxa ten unhas grandes flores cheirentas. Por nomear algunha das súas virtudes, direi que é moi amiga das mulleres, axuda ao equilibrio hormonal e a regular a sedulación, por iso recórrese moito a ela durante a menopausa para aliviar os sufocos. Nestas imaxes temos a Salvia officinalis, pero na Galiza temos unha xarxa silvestre, a Galacrista, Salvia verbenaca, que se utiliza, por exemplo, para limpar os ollos. Aquí temos a alfabaca, de floriñas brancas, moi boa aliada na horta, onde se debe plantar rodeando os cultivos delicados ao paso das teipas e dos roedores que secan as raíces coas súas galerías. A lavanda ten gañado un lugar destacado na ornamentación, e este tipo de lavanda é moi común ver en xardíns urbanos, por exemplo, aínda que perfectamente nos serve para facer unha colonia, un saquiño para a couza dos armarios ou unha tintura para as dores musculares e articulares. Temos tamén unha lavanda silvestre, a Lavandula stoecas, que pinta os montes secos de violeta no mes de maio, nas zonas de clima máis cálido, mediterráneo, e que ten un perfume delicioso, suave, alcanforado, que é unha auténtica maravilla. O ourego, que tamén o podemos encontrar silvestre en moitas zonas do país, pero que tamén se cultiva nas hortas, moi bon remedio para a tos, para as dores da regra, para a digestión, un tónico estupendo que nos devolve o ánimo e a forza en épocas de estrés, unha chea de aplicacións para esta erva que hai que redescubrir máis alá do chourizo da pizza. Igual que o ourego, o tomillo, ou tormentelo, ou tomelo, como lle chamedes, tamén medra silvestre en moitas zonas do país. Timos masquitina de flores brancas nas zonas de clima mediterráneo da provincia de Ourense e timos pulegioides especialmente nas serras orientais. Como acontece con outras labiadas ricas en aceites esenciais, o tomillo é un excelente antiséptico das vías respiratorias, urinarias e digestivas. Esta é a erva velleira, a cidreira, a Melisa officinalis, que se cultiva como remedio e como ingrediente de un bon licor de ervas.
dixestiva. Sempre que os nervos nos escollen o estómago, podemos pensar nela. Entre as labiadas silvestres, alén do tomillo, ourego e as que citei antes, podemos falar da seixébrega, Teucrium escorodonia, que medra nas carballeiras e nos camiños con un cheiro moi característico e que se utiliza como remedio para os vermes intestinais. A erva do ferro ou erva férrea, que é unha erva vulneraria das feridas, e na medicina tradicional chinesa un remedio que é moi afamado, xa que se considera que reinicia o camiño da persoa enferma de volta cara ao estado da saúde. Mamá, xa encontraches a erva? As mentas, que temos 4 variedades silvestres entre as que escoller. Aquí nas imaxes vemos a menta suaveolens, ou mentraste, ou maraballo, ortiguilla me picou, maraballo me sanou. Vemos tamén as súas características morfolóxicas propias das labiadas, as follas enfrentadas, a floración en cimas. Rematamos aquí, aínda que poderíamos estendernos máis e falar de outras labiadas que tamén son remedios como a malvela, a corocha, a néveda, pero non imos prolongar máis este vídeo. Saíde pasear devagar, ollando para as cousas pequenas, sentidevos rodeadas de seres vivos. Aguardo que estes consellos vos sirvan para ver o que antes non víades, mudar a perspectiva, apreciar a beleza. Vémonos por aí nos camiños ou no próximo vídeo. Saúde e terra.